Ao longo da historia foron os gardiáns do noso mar, testemunhas de naufraxos, tormentas, lendas de sereas ou batallas. Os faros forman parte da nosa riqueza patrimonial. Na Mariña lucense hai numerosos deles, e algúns merecen unha visita obrigada polas súas espectaculares vistas da costa cantábrica. Esta é unha pequena selección. Comezamos o percorrido polos faros de Lugo en Ribadeo. A uns kilómetros da vila ribadense, na Illa Pancha, álzanse dous. O faro máis antigo, actualmente aloxamento turístico, empezou a funcionar no 1859. A súa torre no centro do edificio mide 7 metros de altura. E na súa orixe, a luz era vermella alcanzando as 9 millas, a 24 metros sobre o nivel do mar. O seu carón temos o faro actual, construído en 1980, aínda que non entrou en servizo ata 1983. É un torreón redondo de case 13 metros de altura con linterna cilíndrica, branco con franxas negras. Seguimos pola costa mariñá ata o faro de Punta Atalaya. Situado na vila mariñeira de San Cibrao, en Cervo, aquí conviven o vello faro do século XIX e un máis moderno. Desde Atalaya podemos ver ao fondo a fábrica de aluminio e a illa dos Farallóns, a que se lle atribúe a fama da lendada serea Maruxaina. De paseo pola vila, merece unha visita ao Museo do Mar pertencente á Deputación e ás súas antigas fábricas de salazón de pescado. Outro dos faros destacados nesta ruta é o de Punta Roncadeira, en Xove. Aínda que a arquitectura deste é relativamente nova, a panorámica desde o seu alto é excepcional. Podemos contemplar os acantilados de Punta Cameiro e incluso a localidade coruñesa de Estaca de Bares. E rematamos este paseo fareiro recalando na ría de Viveiro. Detémonos na punta do faro. Aínda que o lugar non destaca pola súa sina luminosa, merece un oco nesta lista pola súa contorna mariña e terrestre. O Monte do Faro ofrece un interesante paseo polo litoral onde contemplar as illas de Coelleira e Gabeira.